veces escoitamos falar da solidaridade. Pero que significa a solidaridade? Para min a solidaridade é dar unha cousa sen recibir nada a cambio. Ser solidario para min é poder contribuir coa miña axuda económica a persoas que non teñen recursos ou que están desfavorecidas. Basicamente creo que axudar a xente, pero non só, por exemplo, con este tipo de donacións, tamén na rúa, mellor se ves que alguén che cae algo, que cae els ou ela, axudala, se é necesario, porque non todo o mundo pode estar nas mesmas condicións, entón colaborar para facer un pouquiño mellor a súa vida. Axudar aos máis desfavorecidos porque saben empatizar con eles, entonces pensan que ao mellor en calquera situación e en calquer momento eles poderían estar na mesma situación e gustaríalles ter axuda. Que sea cousa dos políticos. Si, a ver, sen duda deberían ser eles que organizasen un pouco para asegurarse de que os cidadáns teñásemos todo un bon nivel de vida, pero mentras eles non se organizan, digamos, todos debemos colaborar para que podamos estar nun lugar mellor. Da igual que religión, se tes unha religión, se xas agnóstico, se xas ateo, da igual, o importante é ser boa persoa e axudar os demais, a religión non ten que influir neso. Home, podemos axudar, só non podemos cambiar o Estado, non controlamos o país, entón o único que podemos facernos é axudarles con proporcionarles alimentos, roupa ou, estas recollidas solidarias. Creo que deberían ter máis convenios dos que teñen, que son poucos, e deberían prestar máis atención á xente que necesita axuda, porque, en campaña electoral prometen moitas cousas, pero despois fan moi poucas. A ver, eu opino que o goberno sí que debe axudar en certa medida, pero tampouco debe proporcionar todo o que alguén necesita para vivir. A xente ten que traballar polo seu sueldo, pola súa comida, incluso pola súa casa, aínda que si tes problemas podían darche unha paga, eso sí. Por exemplo, xa bastante axudan co paro, con pagas por minusvalías e certas cousas así. Se deberían facer moitas máis recollidas, que é algo que cando empeza todo o mundo se apunta, pero co tempo vai decaendo, que non nos damos conta da xente que pode haber necesitada na nosa contorna, e que, por desgraza, normalmente quen máis axuda é quen menos pode axudar. Xa que non sempre a xente non o fai, ao mellor simplemente non se lle ocorre como poder colaborar, pois o feito de dicir, mira, estamos facendo unha recollida, podes ter algo e así axudas a xente. Creo que é unha boa maneira tamén de motivar, de axudar a xente que quere axudar. Para min é unha iniciativa solidaria para sentirnos ben e axudar ao resto da xente, sin pedir nada a cambio.